A verdade é que non había mellor escenario ca este para facer a senda cultural. Coa chegada do mes de xullo e co bo tempo, que parece que se quedará en todas as Rías Baixas, hoxe traemos unha serie de eventos culturais que podedes compaxinar a perfección coa praia e co sol. Así que, como sempre, estade ben atentos porque comezamos. Comezamos a senda cunha exposición en Vilagarcía. A Asociación O Noso Lar mostra a través de fotografías os 40 anos da súa trayectoria. A Asociación de Amas de Casa e Consumidores O Noso Lar quiso resumir nestas 4 paredes os 40 anos da súa historia. Esta agrupación naceu no ano 79 e nesta exposición fotográfica recóllense todas as actividades realizadas dende entón. A mostra pódese visitar no Auditorio de Vilagarcía ata o vindeiro 24 de xullo. Como un obxecto cotiá pode converterse nun héroe oculto. Ese é o obxectivo dunha das exposicións que se inaugurou esta semana en Vilagarcía. Héroes ocultos, inventos xeniais, obxectos cotiás. Esta é a mostra que dende o pasado martes pódese visitar en Vilagarcía. Os héroes ocultos son obxectos que foron fabricados miles de veces, que seguen sendo imprescindibles no noso día a día. A través de imaxes e vídeos, nesta exposición preténdese mostrar a innovación, a produción, a evolución e a inspiración. A exposición estará dispoñible na explanada da Autoridade Portuaria de Vilagarcía ata o vindeiro 26 de xullo. Outra das exposicións que está dispoñible en Vilagarcía é a Irlanda de Plácido Castro. A través desta mostra fotográfica, a Fundación Plácido Castro intenta divulgar o relato literario e fotográfico realizada polo escritor galego en Irlanda. A exposición está composta de 45 imaxes tomadas polo autor no ano 1928 e estará dispoñible na Sala Antón Rivas Briones de Vilagarcía ata o 24 de xullo. Últimos días para visitar a exposición Como me presento no Café Moderno A Fundación de Pontevedra. A exposición, que pretende visibilizar a través de 17 encontros fotográficos as persoas con trastorno do espectro autista, estará dispoñible ata o 13 de xullo no Café Moderno A Fundación de Pontevedra. Lembramos que nesta mostra participaron artistas recoñecidos como SES, Luis Tosar ou Pepe Solla. Unha exposición necesaria para a sociedade. Xa está en marcha unha das iniciativas do Concello de Pontevedra máis populares entre a mocidade, o Ponteverán. A natureza, os xogos e a tecnoloxía. Estes son os eixes principais desta nova edición do Ponteverán, unha iniciativa que se desenvolverá durante os meses de xullo e agosto no municipio e que ofrece centos de actividades gratuitas. Entre as que xa comezaron destaca a aula de natureza e interpretación ou o obradoiro de impresión 3D. Estade ben atentos á página web apuntate.pontevedra.gal porque a programación deste ano vos sorprenderá. Trece librerías locais participarán esta fin de semana na Festa dos Libros de Pontevedra. Dende hoxe a cidade está impregnada de libros. Durante toda a fin de semana haberá diversas presentacións de autores, sinaturas de libros, mesas redondas, contacontos, obradoiros e actuacións musicais. Todas elas, ademais, pensadas para todos os públicos. Fina Casal de Rei, Ledicia Costas, Francisco Castro, Eli Ríos, Emma Pedreira, Antón Lopo ou Eva Mejuto. Estes son algúns dos escritores que pasarán por Pontevedra. Ademais, haberá moito jazz e folk durante toda a fin de semana. O escenario elixido é a Praza da Ferraría. Estou moi contenta de poder anunciar o seguinte evento, porque se por algo se nota que estamos xa en verán é porque chega a tempada de festivais. O primeiro na nosa provincia comezou onte, o Portamérica.
Mesturando a música coa gastronomía e a natureza, Caldas de Reis celebra esta fin de semana o festival máis popular da zona. Tras as actuacións de Rosalén, Madness ou Amaia, mañá subiránse ao escenario artistas como Andrés Calamaro, De Pedro ou Sidecars. Ademais, non podemos esquecer que neste festival hai un gran show cooking de más de cociñeiros como Pepe Solla, Andoni Luis Aduriz ou Diego Guerrero. Chefs que ofrecerán as súas delicias gastronómicas a un prezo popular. Non vos lo podedes perder. Hasta mañana, quemando el suelo, ando descalza por si alguien me vigila. Soy invisible, siempre encuentro la salida. No tengo sombra aquí en la hoguera. Bailaré toda la noche, el tiempo no espera. Vas a darme de eso que tú tienes, porque si es pa' nada yo no pido. Porque por tus ojos sé que quieres. E como sempre, se falamos de verán e de concertos, temos que falar, sen dúbida, do Náutico do Grove, que esta fin de semana ven máis cargado ca nunca. O primeiro concerto desta fin de semana será mañá ás 8, con Tan Tan Go. Tras 10 anos regresan cun disco recompilatorio de duetos, onde participan Izal, Mikel Erenchun, Morgan ou Manuela Bellés. O disco sae á venta o 13 de setembro, co nome Volando sobre un tacón. Seguimos no Náutico para anunciar o concerto de Aurora e de Betrayers. No concerto que se celebrará mañá xusto despois de Tan Tan Go, ás 12:30, a banda mostrará a súa personalidade con cancións que van dende o rock ata o soul, pop ou folk norteamericano. E por último rematamos os concertos no Náutico de San Vicente coa cantante Pauliña, que chegará dende Cambados para mesturar o country, o folk, o blues, o pop e o soul en galego. Unha aposta segura se queredes poñer un broche de ouro a esta fin de semana. E nos con verbas defendemos ideais, e vos polos cartos estades a matar. E ata aquí a senda cultural desta fin de semana. Nos volveremos o próximo venres, pero atentón non vos esquezades de desfrutar de todos os eventos e actividades que nos ofrecen as Rías Baixas.